En la Rúa e que habitualmente non suelen figurar pues nos informes oficiais. E temos, como dicía ao inicio, un 13% de traballadores e traballadoras pobres. Di, ademais, o Instituto Nacional de Estatística que a pobreza enerxética incrementouse en Galicia nun 14,1%. A pesar de que o pasado ano vivimos sesións no propio pleno no que a Xunta chegou a negar incluso a existencia per se da pobreza enerxética. Hoxe temos sobre a mesa un informe do Consello Económico e Social presentado no mes de xaneiro deste 2016 monográfico sobre a pobreza en Galicia, que nos di que entre 2008 e 2014 as persoas ocupadas diminuíron un 17% e isto se relaciona precisamente tamén con esa pobreza e o Producto Interior Bruto diminuíu tamén un 5,2%. Nos di o CES que o ingreso do 20% das persoas máis ricas no noso país supera xa 4,5 veces o ingreso das máis pobres. E nos pon sobre a mesa un dato moi importante relativo á pobreza infantil e juvenil, dicíndonos que os menores de 16 anos son pobres nun 22,2%, é dicir, a pobreza incrementouse nos últimos anos nos nenos e nenas galegos un 46%, o cal nos consideramos que é unha auténtica barbaridade. Sinto que a intervención se xa simplemente sobre datos, non é o que máis me gusta a min, pero estamos falando dos datos que aporta precisamente o CES nese informe. Dan datos tamén en torno á pobreza juvenil de aqueles e aquelas que teñen entre 16 e 24 anos, nos que a pobreza se incrementou nos últimos anos un 63%. E nos fala de que o risco de pobreza, que dicíamos antes que o INE cifraba nun 15,4 e a APN nun 17, ao propio CES, o Consello Económico e Social de Galicia, o cifra nun 22%. Case un cuarto da poboación galega vive en risco de pobreza e exclusión. As persoas en privación material severa, as que facemos tamén referencia maiormente nesta iniciativa, son xa 151.000 galegos e galegas. E, polo tanto, cabe preguntarse que medidas vai tomar a Xunta de Galicia neste sentido cando temos xa 96.000 galegos e galegas que viven en pobreza severa, é dicir, que ben non se poden pagar alimentación, non se poden pagar o seu domicilio, non poden manter quente a súa casa, etcétera, etcétera. O que sabemos da propia definición da pobreza severa. E a pesar disto tamén sabemos que a Lei de Inclusión Social, que xa se aprobou no 2013, aínda está pendiente do seu decreto regulador e, polo tanto, nos preguntamos que vai facer a Xunta de Galicia ou que vai a facer a partir de agora a partires precisamente dos datos aportados no informe do CES. Entre outras cousas, porque xa temos debatido en outras ocasións sobre a pobreza, non nos poñemos de acordo, entendo, a toda agora, sobre a aplicación de medidas, nos consideramos que o modelo que se está a seguir a toda agora é un modelo de cheques ou de parches que é fundamentalmente asistencialista e que non brinda de oportunidades a toda esa poboación de salir desa situación. E, polo tanto, preguntamos ante todos estes datos que non vou repetir e os datos que xa aportamos na anterior intervención de fai dúas comisións relativa á ausencia de prestacións sociais. Hai que lembrar que 162.935 galegas e galegos non teñen ningún tipo de prestación xa. Que vai facer a Xunta de Galicia ante estas condicións de severa pobreza da poboación a partir deste momento? Moitas gracias, señora Solla. Para responder a esta pregunta, tenga